María, nos teus consellos nunca faltan os libros para os nenos. Bueno, porque Para os nenos e para ti e para os min, pequenos hai que cuidalos, que son os futuros lectores, non? Sempre o recalcamos moito Sí, sí. porque é fundamental. E ademais, xa, non porque sean os futuros lectores, non para que collan o hábito de ler, que sempre está ben para pasar un bo rato e despois tamén para saber moitas cousas. Gústame o libro, está moi ben editado. Sí, estou acariciando porque ten, sabéis que non é plano, sino que ten unhos dibuxos que sobresaen. E ademais moi interesantes. Pero bueno, vamos a ver o contido do libro, que son cinco minutiños máis para... Claro, Marta Altés, que é a autora, o que fai é unha reflexión sobre a percepción que ten cada un do tempo, non? Entón, cinco minutiños máis, o protagonista, que é un raposo aí pequeno, di que papá fala seguido do tempo, pero eu creo que sei máis do tempo que ele. Por iso, polas mañas, encárgome de decir, é hora de erguerse. E di, papá sempre nos pide cinco minutiños máis. A el cinco minutiños parecenlle pouco tempo, pero non é verdade. E entón el pasa a explicarnos por que non é verdade. Dependendo do que fagamos neses cinco minutos, poden durar moito ou poden durar pouco. Ou, sendo os cinco minutos compartidos, a ti podenche parecer pouco e a mí moito, ou a ti moito e a mí pouco, non? Tamén. Bueno, pois o que fai este libro é explicarnos un pouco ese concepto. O concepto do tempo. Do tempo e de como cambia, pois eso, dependendo da situación, porque non dura o mismo cinco minutos para ler un conto que cinco minutos pois para erguerse, por exemplo. Ou vou facer un exame. Sí, efectivamente. Pois pareceme moi interesante, sobre todo para que os máis pequenos teñan unha idea do que é o tempo, do que significa para non malgastar o tempo, aínda que hai veces que perdemos o tempo. Pero lendo isto non o perderemos. Bueno, senón que sí, non que, o perderemos porque, ninguén vai perder o tempo porque sempre vai ser proveitoso. Primeiro porque é un conto moi bonito con as ilustracións moi axeitadas e despois porque sempre o final dos contos, todo o que significa o que nos din os contos, sempre é para ben. Entón, vamos a recomendalo. De Marta Altés, que xa creo que xa falamos algunha vez algún conto dela. Pois, a ver si teñen cinco minutinhos para dedicarlle a este conto, porque eu creo que merece a pena.